Recordades que o xoves, porque o venres foi festivo, falábamos dunha estrea dun grupo de rapaces, bueno, estaba Iván e Ramón aí á cabeza, de persoas con discapacidade, que protagonizaban unha curtametraxe onde non facían outra cousa máis que roubar, non? O Gran Golpe, chamase, da COGAMI, Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Fixeron esta curtametraxe para darlle a entender a xente as dificultades que tiñan no día a día. É mellor que contárvolo nos, mellor que o vexades. Que vos parece se atracamos un banco? Atracar un banco? Pero ti que diso? Ti hoxe perdicho sentido, reches tolo, vas a chegar. Estamos con Ángel Olguera. A ver, Ángel, contame, que é isto do Gran Golpe? O Gran Golpe é unha cortometraxe que rodaron os alumnos do CR de Mos e que vai ser tras o 20 de xoves ao Verbo en Samil. Que iniciativa lle ocurrín os protagonistas que xa te encontrarán dentro de pouco como suxe o día. E, bueno, a trama argumental son 4 perros discapacitados que movidos pola súa precariedade económica deciden atracar un banco. Imos ver, unha curtometraxe cómica, polo que parece, entón, non? Si, en clave de humor, si. Entón que? Quedamos pros luns ás 8 diante da miña casa? Quedamos. Que dis da casa? Para ir ao banco, muller. Ao banco. Ah, vale. De quen foi a idea desto? Miña. Foi tú, como se che ocurriu? Pola crise. Tanto da crise, que carallo. Se nós xa temos a vida complicada, chegaremos o día que temos que roubar un banco. Eu estaba, saía por a texto da crise, do paro que subía, e nós que a maioría dos capacitados non traballamos, dije, a xente queixase de que non e nós que non podemos traballar a maioría, volvo a sacar aquí unha historia, que chegaremos, temos recursos, un día chegaremos a roubar un banco. O banco aquí, o Manquiña. O Manquiña e o Manco. A ver, o Xordo. O Xordo era Isabel. Ademais, faltan dous, cales son os dous que faltan? O Rodas. Te falta un protagonista, quen falta? Casimiro. Casimiro era o cego. Aportamos ideas, aportamos o noso grano de area. Para min a esencia de todo este traballo é o compañerismo, o haber disfrutado, pasar momentos de ledicia, con sonriso na cara, e bueno, é que todos, con ilusión, con ganas e con boa fe, facer este traballo. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some... Canto durou máis ou menos a rodaxe da curtametraxe? O que foi en realidad a rodaxe en sí como uns 3 días, máis ou menos. A verdad que fomos uns cantos, porque, bueno, por un lado estamos os que son os protagonistas, que somos 5, se non me equivoco, pero despois están os monitores que fon, pues, un pouco perfilando os textos, despois, pues, bueno, que se os cámaras, que se a xente toda que estaba detrás realmente do traballo, non? Como empezou? Como unha cousiña de broma? Sí, como un proyecto para la gente, para animar a hacer algo distinto, que no era el cuero, que no era manualidades y tal. Y la gente se fue animando, al principio nadie quería participar, después viendo cómo surgía el tema y tal, la gente se fue animando. Bueno, pois noraboa unha vez máis a COGAMI por esta curtametraxe e a seguir facendo moitas máis.